valor, senón dos valores. E hoxe temos a boa parte da esquerda creando oposicións no ámbito dos valores. Os grandes conflitos que intentan manexarse desta esquerda son en torno aos valores, non en torno ao valor, porque hai unha incapacidade de xestionar políticamente ese valor nunha época de colapso. A socialdemocracia como proxecto histórico está agotado desde ese punto de vista. Entón, a socialdemocracia o que fai é replantexar ese tipo de proxecto por unha retórica baseada nos valores. Por exemplo, quitar a Franco de Valle dos Caídos. De acordo? Ese é o gran proxecto socialdemócrata da última época. Ou, por exemplo, cuestións como os dereitos das minorías, que sei, movimento LGTBI ou de a cuestión do feminismo, de que non é por quitarlle ningún tipo de importancia a este tipo de cuestións. O que quero decir é que hai un problema, e isto tamén ten que ver co fenómeno da extrema dereita, porque ao final, como se ainda hai imposibilidade de seguir concebindo este conflicto a partir de suxeitos ontolóxicamente preconstituídos en termos de xestión do valor e pasando unha retórica en torno aos valores, se deixa un terreno enorme políticamente a outro tipo de expresións radicais que, como é a extrema dereita, que se nutren precisamente dos sectores sociais que están completamente arrasados pola reconversión industrial. Imaginemos que vota o Frente Nacional en Francia. Pois son as zonas industriais de xente que non ten futuro e que ao final ve todas estas reivindicacións en torno aos valores como algo que non ten nada que ver con o seu mundo, entón, con as súas necesidades sociais. E entón, eso que estamos vivindo, realmente, en capacidade dun programa socialdemócrata basado na pugna distributiva por valor, por unha xestión política do valor. E a socialdemocracia xira cara a esta retórica, que está moi vinculada a este tipo de teorías. Puxo un exemplo da teoría colonial, pero claro, o problema é ese, que a retórica da teoría colonial sobre a diferencia ontolóxica, ao final, vai para un proceso de destrucción desas comunidades, que é o que está pasando. Ainda que se radicaliza o discurso, a realidade é outra. Entón, temos que nesta época de socialdemócratas posmodernos temos un discurso super radical no termo dos valores, nunha retórica culturalista e diferencial basada na diferencia enorme, que parecen máis revolucionarios que ninguén, pero, por outro lado, as bases reais, o que ten que ver co valor, o proceso de valor, sucumbe. E non hai margen material para fazer este tipo de proxectos políticos. Entón, bueno, esta era un pouco a reflexión que os quería traer. Muchas gracias. Falache moito, pero, bueno, non interesaba. Non sei os demais. Parece que sempre dedicamos bastante tempo tamén ao debate, entón, se vos parece vou coordinando eu, porque digo palabras, e bastante. Solo unha. 2, 3, 4. No, o que non pida palabra non me fala, porque é que fala moito. Bueno, eu estou moi fascinado por o teu libro do colapso, primeiro, que tamén polo que nos veces aquí hoxe. Bueno, teño moitas preguntas que facerse, pero, bueno, supoño que habrá que comentar. Entón, a mí gustame moito o teu enfoque porque ofrece unha resposta a unha dúbida ou unha percepción que tiña, que é que a ver, eu estou fora da tese, entón, a miña tese vai sobre cambio da agricultura.
Claro, o cambio tecnolóxico é un mecanismo moi importante precisamente na reproducción do valor, non? Vale. Entón, unha das preguntas fundamentais, ou que a mellor pode ser moi obvias, é que se o cambio tecnolóxico é un mecanismo moi sutil da reproducción do valor nos mundos capitalistas, como se pode explicar o cambio tecnolóxico precisamente na Unión Soviética, na agricultura, non? Claro, segundo o teu análise, se non se supera a categoría do valor na Unión Soviética, simplemente se xestiona o cambio tecnolóxico na agricultura na Unión Soviética a través precisamente das colectivizacións e da motomecanización simplemente industrializada e totalmente vertical, no sentido dunha estrategia dende precisamente o comité do Partido Comunista, do Partido Bolchevique, de motorización na agricultura. A interpretación entendo que máis ou menos entón é algo sinxelo, no sentido de que a motorización da agricultura na Unión Soviética simplemente pois unha derivación directa de acelerar a produción de valor, non? E non crecer, non sei se... É así unha reflexión, así... Agrupamos, se che parece, porque así dá tempo a máis. Lois. Sí, bueno, eu son un pouco a miña procedencia de formación é distinta, creo, a maior parte da sala, non? Eu son arqueólogo e traballo no ICIPI. E entón, bueno, en boa parte das cuestións que plantexaches están moi conectadas con debate. Eu son arqueólogo, mas me dedico a sociedades precapitalistas. Pero boa parte das cuestións que plantexaches están moi presentes no ámbito que nos traballamos, non? En concreto, como entender as sociedades caracterizadas por, digamos así, ou intermedias, con formas de explotación precapitalistas e a medio camiño entre estas formas comunitarias e as sociedades capitalistas basadas na producción de valor e demais, non? Pero quería ir á cuestión final, se me permite, porque está un pouco a mellor fora da cuestión central do campesinado, non? Que é a cuestión que plantea dentro un libro, do colapso do capitalismo tecnolóxico, que teño que recoñecer que ainda non rematei de ler, porque non é, digamos, o meu ámbito fundamental de traballo, pero que me está parecendo sumamente interesante. O que pasa que me deixa un pouco coa cuestión de, bueno, que facer, porque o diagnóstico, en líneas xerais, o comparto, a cuestión do colapso, pero, bueno, cal é o programa, ou en que consistiría o programa de acción alternativo e como, digamos, implicar unha maioría social nese programa de cambio. Entre outras cousas, porque me dá a impresión de que a cuestión do colapso en certas... a idea do colapso do capitalismo non ten moi boa prensa, incluso en certos movimentos de esquerda. Hai un libro, por exemplo, de Michael Crick, sobre a corrente militant. Crick, naquele momento que escribiu, que dos anos 80, era simpatizante do Partido Laborista e afiliado incluso, pero moi crítico con Militant, e unhas cuestións que fai un pouco para, digamos, desacreditar, non? A Militant son falar destes estudos e destes escritos de Ted Grant que falan como do colapso do capitalismo, además baseados en gráficas, en estadísticas e tal, e entón como o colapso nunca se produce, sempre falta o mesmo período de tempo para que colapse o capitalismo, e ese fin do capitalismo vaise adiando permanentemente. Bueno, unha mera anécdota, pero bueno, que simplifica un pouco esta idea de, vamos, dar excesiva ou de que a idea de que o fin do capitalismo non é especialmente simpática. E ademais o capitalismo, como te dicías, é algo moi mutable e ademais que se caracteriza, o capitalismo é algo que se caracteriza porque incluso é capaz de facer negocio co seu propio colapso. Entón, bueno, non sei se a pregunta é un pouco abstracta, pero que facer? Cal é a alternativa, digamos, en termos políticos, ou como se podería superar esta idea de unha sociedade basada nas relacións, no concepto de
claro, seguramente hai moitas cuestións que, como a noción de ontoloxía, de que idea, que necesitaríamos necesitaría un conocemento máis profundo para ser capaz de formular adecuadamente as preguntas. Pero, bueno, vou escoller dúas. Non en relación a que facer, pero antes de eso, como pensar, como partes, a ver se me concreto. É moi interesante este partir de Marx, dese Marx que non acabou de escribir o Capital porque estaba interesado na Comuna Rusa. Poderíamos, desde ese Marx que pensa que o capitalismo non se pode solamente impoñer con coercións, senón tamén con ideoloxía, transitar a esta Oranxe que pensa a cultura popular, que a cultura popular é a comunidade tamén, ou a comunidade é a cultura popular. A cultura popular son relacións, é a economía, é a sociedade, é o todo xunto, é non separado. Que pensa a cultura popular como ferramenta de construcción contrahegemónica. Poderíamos pensar desde aí, digo un pouco para poñer en interrogante ao elemento concreto que decías de que Gramsci tamén separaba ou sumaba economicismo desarrollista máis voluntarismo político, creo que era. Eu creo que desde ele, desde outros pensadores que pensaron, ao mellor desde a periferia, Mariátegui, indo máis adiante Pablo González Casanova, dan ferramentas para superar un pouco algunhas das limitacións que tú estás sinalando. Pregunto, quizáis. Ou que pensas tamén destas obras máis recentes que están promovendo, por exemplo, desde Bolivia, García Linera, que tamén cuestionan ou rompen algunhas das limitacións herdadas que se foron reproducindo e que poden permitir pensar clase e comunidade de unha forma máis problematizada. Que pensas? Xavier? Bueno, eu vou de último porque o meu plan era que se falara primeiro e logo preguntar, porque non teño moi claro como falar isto. Pero bueno, xa postos a... Entón, a miña pregunta é, primeiro, co que decías do Congreso dos campesiños en Rusia, non? Cando fa que me pareceu moi sorprendente que plantexen un argumento tan antilocalista, de decir que calquera se podría integrar na comunidade campesiña e traballar aí, non? E digo que me parece curioso porque precisamente a mí o que me dá a impresión é de que os campesiños neste momento que están loitando pola soberanía, están loitando por liberarse dunha autoridade evitando que lle impoñan outra, non? E dentro desto, a miña pregunta, que non sei moi ben como formular, é sobre o papel do campesiñado en calquer tipo de proceso revolucionario que vai desde a Revolución Francesa, no sentido de que a min a persecución dos bolcheviques e logo de Stalin contra o campesiñado sempre me lembrou moito isto que chaman o xenocidio da rexión da Vendée, unha zona en principio moi revolucionaria que logo plantexan como moi reaccionaria e que aproveitan para ir contra él. Entón, bueno, algún comentario por ese lado, que tampouco sei moi ben como formularse mellor a pregunta. Xirarte. Bueno, era simplemente dúas cuestións. Unha, o capital é histórico e o capitalismo tamén é histórico, porque se é así, estamos ante, digamos, casi o Armagedón, non? Ao final das formas de produción que non, en si mesmo non se superan, ou se superan se o capital é o que crea valor e o valor, digamos, a imposibilidade material que se rompeu a comunidade que é superado, pois estamos ante a contradicción que non hai absoluto, casi. Despois, sobre falaches dos mundos comunitarios, dos mundos paralelos, no campo-cidade, que existían en Rusia, non? Como iso podemos ver en moitos sitios, non?
Pero, claro, en 1914 aparece Ford, que é o culmen, non? Dunha trayectoria de mecanización e de automatización do traballo, implantando os $5, non? De salario, coa condición precisamente de romper os vínculos coas producións, digamos, marginais, non? Pero que tiñan os obreiros nas cidades, en Estados Unidos, en Europa, en moitos sitios, non? Esa é unha obsesión dos rusos, adoptar os sistemas fordistas, como vai ser tamén, en certa medida, dos fascistas italianos, non? De Magnetti, non? De outros. Si capaz. Xa va a remarcar que me quedaba aí no tinteiro. En que medida a comuna soviética, rusa, perdón, é un caso particular, como poden ser os casos de México, non? Ou de outras zoas, ou de zoas en de Europa, pero en que medida tamén iso se pode extrapolar, o análisis, por exemplo, a situacións como de China. Dale. Es que esto con respecto á primeira cuestión, a ver, eu creo que efectivamente todo a cuestión do colapso e da crise do capitalismo non é un fenómeno que se explique exosenamente o ciclo de reproducción do capital. É un fenómeno